Din que quen nos goberna é a razón, pero o noso comportamento moitas veces réxese por outras razóns. O ser dos galegos, como o de todos os povos, confórmase non só co pensamento racional. Diso é do que imos falar neste capítulo de Historias de Galicia. Das crenzas, dos mitos, dos ritos e os saberes que lle deron forma á nosa cultura e que nos permitiron entender o mundo cos coñecementos que tiñamos ao alcance da man. Con razón ou sen ela, os galegos fomos creando armas para enfrentarnos á morte e aos nosos medos. Por exemplo, por que dicimos que non é malo poñerlle unha vela a Deus e outro ao demo? Neste capítulo, imoslles contar como os galegos nos fomos gobernando entre deuses e demos. Estamos no concello de Campolameiro, onde se atopa a maior concentración da arte prehistórica feita en pedra de Galicia. Os nosos antepasados deixáronnos gravado nas rochas a súa maneira de entender o mundo terreal e espiritual. Cando observamos unha escena de caza nun petroglifo, estamos a contemplar unha representación de gran contido ritual e relixioso. Desde moi antigo, a pedra sempre foi para os galegos algo máis ca un útil constructivo. Sabemos pouco do concepto da morte que tiñan os castrexos, porque non chegaron ata nós restos arqueolóxicos de soterramentos ou de rituais funerarios. Pero sí temos exemplos dabondo de construcións funerarias que xa se facían na Idade de Bronce, como por exemplo este dolmen da Mámoa do Rei, preto do lago Castiñeiras, en Pontevedra. Dolmen é unha palabra bretona que significa mesa de pedra. A súa construcción era un acto complexo que precisaba do traballo da comunidade. O dolmen é un monumento funerario que consiste nunhas grandes pedras verticais que sosteñen outra a modo de tapa. Estas tumbas construíanse sobre montóns de terra ou pedras chamadas túmulos. No interior mesturábanse as ofrendas cos corpos enterrados. Neste tipo de construccións que agora vemos excavadas, os galegos aínda hoxe situamos lendas e mitos. Os dolmens, como os castros e outras construccións antigas, asocianse á intervención dos mouros, que non teñen nada que ver cos musulmáns, xa que para o pobo, os mouros son os máis antigos poboadores de Galicia. Pero deles pouco máis se di, permanecen envoltos baixo o mito. Os sepulcros de pedra foron e seguen a ser claves na nosa identidade. Se ben os dolmens representan a primeira aproximación cara ao outro mundo, hai outro sepulcro de pedra que se converteu nun dos nosos sinais de identidade. Compostela, a capital de Galicia, foi unha cidade que naceu e que medrou arredor do sepulcro de pedra do apóstolo Santiago. Pero hai quen pensa que quen está soterrado na cripta da catedral é Prisciliano, un bispo cristián que foi axustizado por herexe. Se cadra, antes de empezar coa primeira historia de hoxe, deberíamos de saber quen foi Prisciliano e que fixo para se converter nunha figura tan especial. Prisciliano foi un bispo que predicou a súa visión do cristianismo a finais do século IV na Hispania Romana. Falaba da preexistencia da alma e da relación entre a natureza humana e a terra. Negaba a Trinidade, xa que negaba a natureza humana de Cristo. Os seus pensamentos tiveron grande acollida nas masas campesiñas, e especialmente entre as mulleres, xa que o sacerdocio feminino foi moi importante no seu movemento, pois consideraba que os dous sexos podían ser vehículos para a fé. Prisciliano buscaba a rexeneración da Igrexa por medio do celibato e o voto de pobreza. Por todo iso, foi prendido por orde do emperador Máximo e condenado á pena capital por maleficio. Isto sucedeu na cidade alemán de Treveris. Estamos no Santiaguiño do Monte, en Padrón. Antigamente, este era un altar dedicado á fecundidade. Que o apóstolo Santiago estivera enterrado en Compostela foi moi importante para a unificación da religión cristiá, pero tamén tivo motivos políticos, sobre todo para realzar a reconquista contra o infiel musulmán. Este foi un dos moitos lugares cristianizados pola Igrexa, así como moitas celebracións paganas foron incluídas no calendario cristiá. Como apuntamento, abonda con lembrar que festas cristiás, como o día de San Xoán, a noite de defuntos ou o 24 de decembro, eran datas xa sinaladas antes da aparición da religión católica. Así, o nacemento de Cristo celébrase o 24 de decembro, coincidindo co solsticio de inverno,
tempo no que se festexaba o renacer do sol. O día de defuntos era originalmente a celebración céltica do Samaín, a noite na que o mundo dos mortos e dos vivos se comunican, e o día de San Xoán coincide coa chegada do solsticio de verán. Son moitos os que coñecen o sepulcro do apóstolo na Catedral de Santiago, pero non son tantos os que coñecen o lugar desta igrexa de Santiago en Padrón, no que está o Pedrón, no que supostamente foi amarrada a barca na que chegou o corpo do apóstolo aquí. Cando o protagonista da nosa primeira historia chegou a Galicia, aínda non se descubrira a tumba do apóstolo. Aquí atopou unha terra na que o priscilianismo estaba moi enraizado e no que as súas xentes tiñan unha maneira moi propia de interpretar a fe cristiá. Este home é un relixioso que vén de moi lonxe, da Terra Santa. En Palestina entrou en contacto cos edemitas do deserto e outros relixiosos. Aquelas terras do Oriente Próximo son o principal foco do monacato nos territorios da cristiandade. A vida que levan os monxes daqueles mosteiros converteuse no ideal de fe deste home. A súa forma de entender a vivencia relixiosa conforme á doutrina de Cristo é moito máis estricta ca que teñen os galegos. Alá, en Palestina, ampliou a súa formación humanística e o coñecemento do latín e do grego, porque este home, chamado Martiño, naceu nas chairas húngaras da Panonia. Martiño conseguiu o favor do rei suevo da Galaecia para fundar un mosteiro en Dumio, preto de Braga, seguindo o modelo que vira na Terra Santa. Deste xeito, a ortodoxia cristiá conseguía un centro de control do dogma en Galicia. Martiño, desde o seu mosteiro de Dumio, actuou para frear os ritos pagáns que aparecían arreo na Galicia sueva. Desde Dumio, tentou levar aos galegos a ortodoxia cristiá. A súa idea estaba clara, pero que fixo para levála a cabo? O primeiro foi conseguir ser investido como bispo, cousa que logrou en tan só un ano. Iso sí, bispo dunha sé episcopal creada ex profeso en Dumio e que tiña como límites os propios do mosteiro. Desde alí, Martiño desenvolveu unha gran labor para tratar de erradicar os ritos priscilianistas que estaban moi arraigados na poboación rural. O costume de acender candeas nas pedras, nas árbores e nos camiños debíase á crenza de que neles estaba pechado un espírito da natureza que podía tomar forma humana. Estamos no camiño romeiro de Santo André de Teixido. Nos camiños e nas encrucilladas, os romeiros deixaban pedras para lastrar as almas en pena, construindo milladoiros como a este. Martiño de Dumio alentou a destrucción destes símbolos pagáns. Os patriarcas da Igrexa reúnense en Braga en concilio para definir a estrategia que debe seguir a élite eclesiástica. Martiño de Dumio defende que a Igrexa ten que instruir e guiar o pobo para preservalo de supersticións e de crenzas pagás. Él representa a ortodoxia da Igrexa e exerce de guardián da fé e das formas nas que se impartía a doutrina. O priscilianismo, moi arraigado entre a poboación, é o principal obxectivo e pretende acabar con él. Acender candeas xuntas pedras, as árbores, as fontes e as encrucilladas, que outra cousa é senón culto a demo? Os actos de adivinación e os augurios, e celebrar o día dos ídolos, que outra cousa é senón culto a demo? Adornar mesas e poñer polas de loureiro, prestar atención ao peco que se pisa, derramar gran e viño no lume e poñer pan nas fontes, que outra cousa é senón culto a demo? Acabamos de ver como nun momento da nosa historia a Igrexa tentou eliminar unha serie de crenzas que estaban moi enraizadas no pobo e que consideraba pagáns. Non só cristianizou os ritos, tamén cristianizou a xeografía. Estamos no santuario da Virxe da Barca e esta que teño aos meus pés é a famosísima Pedra da Valar. Xa vimos que cando non se poden eliminar as crenzas, o máis intelixente é facelas propias. Esta é a Pedra dos Cadrís, outra das pedras que ten gran predicamento entre os romeiros. O paso do tempo parece amosar que San Martiño de Dumio non tivo moito éxito na persecución de determinadas crenzas e expresións de fé que aínda hoxe están presentes nas nosas vidas. O pobo, fronte ao dogma que lle viña imposto, mantivo unha mitoloxía propia
e tamén desenvolveu unha serie de rituais para enfrontarse aos seus temores. Acabamos de ver como nos séculos estos galegos, para defenderse dos seus medos, recorrían a rituais que se seguen mantendo. Seguramente porque moitos deses medos e ameazas están aínda presentes, como o medo á morte ou á enfermidade. Pero nunha historia dos medos galegos non podía faltar o medo ao lobo.